O noso produto estrella é o rape. Nos temos barcos ao rape e ao pincho, a merluza de pincho. Pero o que queremos mostrar aquí un pouco a nosa gama de produtos de ultracongelado. Peixe congelado a bordo, para chegar un pouco ao distribuidor final, comercialización, restauración, canal Horeca. Isto é un pouco o que nos vimos a presentar aquí. Basoñas Mar naceu en Ribeira e agora temos tendas en Noia. Estamos para abrir recentemente unha de cara a Navidades en Villa García da Rosa. Basoñas Mar é un grupo, depende de varios, somos varios grupos, pero sobre 40 e pico personas de plantilla, porque temos tripulacións en barcos. A ver, nos estamos nos centrando, nos nacemos do sector primario, da pesca. Sector primario, somos pescadores, eu son patrón, daí naceu todo. Entonces nós o que lle quisemos dar unha volta é distribuir e comercializar o produto que nós pescamos. Entonces a partir daí, no ano 2011, naceu a nosa firma, a nosa marca comercial, que é Basoñas Mar. E, bueno, aí estamos, dándolle un tirón, empezando nas feiras, e, sobre todo ao consumidor final e distribución, que é o que nos interesa. Estamos moi centrados o que é en Galicia e España. De momento, a nosa idea é ir pouco a pouco, avanzando, despaciño, boa letra. Apostamos por o Gran Sol, por cuotas, por sostenibilidade, ben, estamos regulados. No 2006 entrou unha normativa para regular, nós pensamos que iba a ser o noso final, sinceramente pensamos que isto que se iba a acabar, porque nos regulamentaban arte de pesca, dimensións, fondo, profundidade, bueno, todo. E, sin embargo, para nós foi o mellor que pudo pasar. Reglamentouse, estamos regulados, temos unha pesca sostenible, temos un número de aparellos, estamos ordenados. Como digo eu sempre, isto é como antes andábamos por unha autopista ou unha carretera sin señales, e agora estamos señales, estamos ordenados, e aí foi, sin lugar a dúdas, o noso impulso. Aí foi onde nós crecemos, apostamos por cuotas, sostenibilidade, e aí estamos, nesa línea. Un dos temas que agora está arriba da mesa, que nos preocupa, é o Brexit. Estamos todos aí. Isto xa non é personal, nin da nosa empresa, nin de Ribeira en sí. Isto é a nivel, pois, Europa, non? Ahora mismo. Nosos barcos teñen pabellón británico, son ingleses, todo ten a súa razón, por as cuotas. Accesibilidade a cuotas, o caladeiro está ali, o peixe está ali, nos apostamos por ir ao origen, e bueno, entrar aí en esa cuota inglesa e tal. Que pasa? Estamos nos vendo agora co tema Brexit, que nos preocupa moito. Ainda que, bueno, o peixe que nos pescamos e que nos temos accesibilidade e cuotas está en Inglaterra. Iso tamén nos tranquiliza. Pero non deixamos de ser gallegos, non somos gallegos. Iso ante todo. No 2009, máis ou menos, se non me equivoco, empezamos a ver o tema da comercialización. Por que? Porque o noso produto está aí para ver. É un produto que do barco ven xa para, incluso para distribuir a ama de casa. Entón a xente reclamábanos. Isto foi así. A xente empezou a reclamar, pois, unhas colas de rape, unhas salas de raya, unhas cocochas, e aí démonos de conta que había que empezar a vender ao público. En principio, abrimos un almacén. Na propia nave onde tiñanos o que eran as nosas chabolas, abrimos un almacén. Verdad que funcionou, sempre sin manipular o noso peixe, vendendo o noso peixe, e funcionou. E despois de aí, pois nada, xa compramos unha nave comercial en Sarás, unha nave ben ubicada, xa para que a idea demos de tienda ao público, cámaras frigoríficas, empezamos co tema da distribución. Foi un pouco unha cousa, levou-nos a outra. E aí ben, empezamos a distribuir restaurantes, como digo eu, sempre unha balsa de aceite. Nos empezamos abarcando Ribeira, o Son, e daí crecendo, pero moi pouco a pouco. Por que? Porque o noso realmente era pescar, non era comercializar. Con moito sentidiño, sentido común, despois, bueno, Noia, surgeu-nos unha oportunidade de Noia, vímolo ben para expandirnos, centrámonos aí Noia, pero sempre paralelamente con barcos. Despois surgeu-nos o tema de meternos ao pincho, merluza, diversificar un pouco, outra especie, unha novedad para nós, nós somos de redes, non somos de anzuelo, foi unha aposta, e ben, a verdad que nos saleu ben, un mercado novo, moi ben. Nos, basicamente, o conxelado, máis ben, o rape, e despois tamén traballamos o punto de sal e o salado. Nos temos un bacalao dos barcos nosos e maruca, que pescamos nos directamente nos barcos que andan ao rape, e salámonos, elaborámonos nos
Temos un obradoiro en Ribeira donde preparamos os produtos. No resto de España facemos ventas xa o que é o por maior, xa non é de cara ao público. Entonces mandamos para a zona do Mediterráneo, para Andalucía, un pouco para tamén para arriba para Cataluña, así, pero xa máis ben ao por maior, en plan mandamos por palés, xa non é para de cara ao público. Estamos con, sobre todo con Cigala, Cigala de Irlanda, tamén o traballamos sempre o formato de abordo, sempre o formato de origen, é o que máis nos funciona agora, o Vagabante, temos varias referencias no, a parte do rape. O rape abre nos moitas portas, porque o noso produto que máis competimos na calle por ser a pesca principal, por cantidad, e depois cos precios que podes ir na calle, é o rape, sin dúda.